todos vostedes o presidente da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Moi boas noites. Boas noites e benvidos á 16ª gala dos premios María Casares que organiza a Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Boas noites tamén a todos os espectadores que nos están vendo a través da nosa televisión pública, a Televisión de Galicia. Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Secretario Xeral de Cultura, Presidente da Real Academia Galega, concelleiros do excelentísimo Concello da Coruña, Vicepresidenta da Deputación da Coruña, membros do Parlamento, alcaldes, concelleiros e demais autoridades. Moitas grazas pola vosa presenza. Benvidos á gran festa na que, retomando aquel concepto grotowskiano do teatro pobre do século XX, hoxe damos un paso adiante para reinventarnos no século XXI neste gran teatro das ruínas. En primeiro lugar, quero felicitar a todos os que estades nomeados e nomeadas nesta noite. Por suposto, os que saiades premiados e premiadas, e tamén a todos os que facedes posible que o teatro e as artes escénicas sigan vivas no noso país. Nesta 16ª gala dos María Casares, dende a Asociación de Actores e Actrices, queremos facer unha reflexión artística sobre a situación que atravesa o noso sector, que por unanimidade decidimos cualificar de ruinosa. Pero non vos alarmedes porque non vos vou falar de cartos, nin de recortes, nin de orzamentos, nin investimentos. Aínda que ben podería, porque estas palabras pasaron xa a formar parte neste último ano da nosa linguaxe teatral diaria. A día de hoxe, autores como Shakespeare, Molière, Ibsen, Brecht ou Pinter ou Camus vense desbancados polo éxito inesperado doutros autores como Goldman Sachs, Lehman Brothers, Xosé Luis Méndez, Standard & Poor's, Moody's, Xulio Galloso, Reuters, etc. Pois ben, destes autores contemporáneos ata agora descoñecidos, bebe hoxe a nosa escena nacional para dar vida e reivindicar este noso gran teatro das ruínas en Galicia. Desde a Asociación de Actores e Actrices queremos agradecerlles a todos eles, pero sobre todo ás institucións públicas que os apoiaron e apoian, o grande esforzo realizado para chegar hoxe ata aquí. Xa que sen a colaboración do noso Oucecais, nosos gobernos, nada disto sería posible. Pero sí. Hoxe debemos felicitarnos todos, xa que no último ano conseguimos reducir drásticamente o número de actuacións na nosa rede de teatros. Conseguimos que as principais compañías do país pasen a formar parte das estatísticas de morosidade financeira tan populares a día de hoxe. Conseguimos que o futuro do noso centro dramático, cando menos, sexa incerto. Conseguimos que os actores e as actrices que sempre traballaron en riba dun escenario fagan teatro na rúa no medio das colas do INEM. Pechamos salas, rebaixamos programacións. E todo isto conseguiuse, tamén hai que dicilo, grazas á nosa boa disposición, a famosa flexibilidade. A flexibilidade é un exercicio de expresión corporal onde, conxugando distintas técnicas, disciplinas ou posicións, os actores sempre rematamos irremediablemente mirando para Cuenca. En fin, señoras e señores, o importante é que hoxe imos escoller os mellores traballos do último ano entre 261 profesionais
28 compañías e 30 espectáculos distintos que se presentan a esta edición dos María Casares. Vaia para eles o noso máis sincero aplauso nunha noite como esta. Para rematar, deixádeme que vos conte unha anécdota real. O ano pasado, no discurso da miña estrea como presidente, cometín un pequeno erro, sen dúbida froito dos nervios, e o entón conselleiro de Cultura, don Roberto Varela, trasladeino sen querer para a educación. Cando despois mo recordou no palco, entre as risas, desculpeime dicíndolle que en realidade fora un lapsus premonitorio e que non tardarían en fusionarse as Consellerías de Educación e Cultura. Hoxe non quero aventurar nada sobre o noso futuro, por se non o hai. Señoras, señores, autoridades, querido público, benvidos á ruína.